Señor Núñez, vimos hoxe aquí a traer unha denuncia unha vez máis sobre o recorte de dereitos ao conxunto da cidadanía no noso país. E vou centrar en dos aspectos que están relacionados un co outro. O primeiro deles, o que ten que ver co recorte de dereitos no ámbito sanitario. Está relacionado cas preguntas dos anteriores voceiros, pero ten un matiz diferencial. Quero empezar por expoñer que entre a súa anterior comparecencia aquí no Parlamento e esta, mediaron dúas manifestacións multitudinarias en Vigo que sacaron á rúa máis de 80.000 persoas, unha manifestación multitudinaria en Compostela que sacou a máis de 10.000 e innumerables concentracións diante dos servizos de atención primaria e de urxencias por todo o país, reclamando a dignidade duns servizos públicos esenciais para o mantemento da saúde do noso país, da nosa xente. O Partido Popular tardou anos e anos en reaccionar e agora finxen unha reacción, finxen unha rectificación que realmente non está sendo tal porque vostedes non están atendendo as demandas dos profesionais e dos propios pacientes. Vivimos neste sentido nunha situación de verdadeiro maltrato sanitario ocasionado pola Xunta de Galicia non só aos profesionais, sino ao conxunto da cidadanía. Un maltrato sanitario que é deliberado, non é unha xestión torpe dos recursos públicos. Existe un ámbito deliberado de facer dúas cousas coa sanidade pública. En primeiro lugar, recortar recursos públicos dispoñibles para a administración pública para restaurar a saúde da xente, deteriorando así a sanidade pública e obrigando a xente a marchar á sanidade privada e, en segundo lugar, desviando os poucos e escasos recursos existentes para a sanidade pública para a sanidade privada, de tal maneira que o que tiña que servir para atender as necesidades sanitarias da xente está servindo para o beneficio dunhas poucas empresas privadas. Isto converte a situación nunha situación de verdadeiro maltrato sanitario que ofrece, que dispensa a Xunta de Galicia ao conxunto do país. Non se dotan recursos suficientes para solucionar as listas de agarda, para solucionar os colapsos de urxencias, maltrátase a igualdade entre mulleres e homes cando non se aplica a perspectiva de xénero nas políticas sanitarias, cando se diagnostica tarde por ser muller, cando se sobreintervén polo sesgo de xénero e cando se recortan recursos en atención específica á sanidade das mulleres. Cargas insostibles aos profesionais, falta de pediatras, falta de atención adecuada aos anciáns, as persoas excluídas, etc. etc. Pero, ademais, hai unha segunda cuestión relacionada con toda esta exclusión sanitaria que están vostedes ocasionando, que é tamén o recorte de dereitos á liberdade de expresión relacionada co propio ámbito sanitario. En dous ámbitos, no parlamentario e no exercicio cívico dos dereitos cidadáns. No ámbito parlamentario, queixábase vostede de que a oposición non acuda ao Parlamento a esa comisión que nós pedimos e non vamos. E non vamos por unha razón, porque vostedes vetaron de forma maliciosa a comparecencia de xente que era esencial para saber que estaba pasando coa sanidade pública. Vetaron vostedes as vítimas dos seus recortes. Vetaron vostedes os familiares da persoa falecida no Pac da Estrada. Unha situación de maltrato e de denegación maliciosa de asistencia que non se produce, por exemplo, en outras comisións de investigación como a do Albia. Por que aquí sí? Explique o señor presidente. Veto tamén aos responsables de políticas que causaron sufrimento no caso de hepatite C, no caso dos responsables administrativos e políticos que están neste momento procesados por prevaricación administrativa e por homicidio imprudente. Poden dicir vostedes non porque están procesados, pero permitiron e alentaron que compareceran persoas que tamén están procesadas na Comisión do Marisquiño e esas sí compareceron co consentimento e ca petición de vostedes. Vostedes vetaron tamén nesta comisión a profesionais que tiñan moito que decir dos PACs en pé de guerra, que podían dar fe do que estaba pasando nas urxencias e nos puntos de atención continuada. Por certo, algúns deles que puxeron coñecemento da Fiscalía a morte indigna de persoas nos corredores dos pasillos nunhas urxencias absolutamente saturadas. Por si isto fose pouco, tamén é unha política de recortes de liberdades públicas a que vostedes levan dispensado con relación á folga dos propios profesionais sanitarios e así se suceden as condenas pola súa actitude maliciosa no 061, no personal do 061, no personal de urxencias en Ourense. Este comportamento nós entendemos que é o que xustifica que o Partido Popular se encontre cómodo parabenizando un tridente malicioso que neste momento asoma por Andalucía e que aguillou as liberdades públicas, os dereitos das mulleres e mesmo cuestiona o autogoberno de Galicia. Moitas gracias. Gracias, señor Villares. Presidente, señor Núñez, non nos revela nada novo. Que a vostede lle gustaría inhabilitarnos como oposición para que non pudésemos denunciar as súas tropelías. Non é nada novo. Non é nada novo. Pero miren,
Aquí os únicos inhabilitados para a política foron aqueles condenados do seu goberno na Operación Campeón, o director e o subdirector do IGAPE e compañeros seus tamén desta bancada no Parlamento galego, precisamente por prevaricación, por tráfico de influencias e por malversación de caudais públicos durante o seu goberno, señor Núñez. Son os únicos inhabilitados para a política por un tribunal. Mire, cando se pregunta polos recortes, teño un pouco de respeto pola pregunta e conteste, porque foi bastante clara. Nos recortes de dereitos na sanidade hai dos exemplos claros que foron os que motivaron esa comisión de investigación. Ou é que a vostede non lle parece un recorte que unha persoa chegue a urxencias na estrada nun punto de atención continuada, nun servicio de urxencias, e morra despois dunha hora e cuarto sin ser atendido por un médico porque non había médico, por certo, con infracción da propia normativa legal da Consellería de Sanidade que obligaba a ter 2 equipos sanitarios. É ou non é un recorte? A nós parecenos que sí. A vostede igual non lle parece, pero a nós parecenos que sí. É ou non é un recorte que morrese media dúcia de persoas de hepatite C cando había medicamentos para elas disponibles nas farmacias e non foron dispensados por razóns contables e non por razóns médicas? É ou non é un recorte iso? Non era un problema do estado da técnica, non era un problema do estado da medicina, era un problema económico para que vostedes lle cuadrasen ben as contas. E vostedes, a cambio dos números, deixaron pasar as persoas. Ben, para nós é un recorte, para vostede igual non é. Mire, un terceiro exemplo de recortes, neste caso de liberdades. E xa se ve que lle ocasionou certo rubor o tema que dixemos da atención sanitaria das mulleres, porque a vostedes a atención das mulleres importáis máis ben pouco. Por esa razón, por esa razón, señorías, cando se convocou o ano pasado a folga feminista do 8 de marzo, a Xunta estableceu uns servicios mínimos absolutamente abusivos, que deron lugar a unha sentencia do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia que di o seguinte, entre outras cousas: a imposición de costas á administración demandada é sen fixar un límite cuantitativo, é dicir, por temeridade, que como dice a lei que este tipo de condenas, ben xustificada non só porque a estimación do recurso a cada maior parte dos argumentos impugnatorios expresados nos escritos da demanda, sino tamén polas razóns expostas na sentencia. E sigo lendo literalmente a sentencia. Nesta sentencia exprésase un rotundo rexeitamento do comportamento malicioso da Administración, actuando cun retraso inxustificado á hora de publicar o decreto de fixación de servicios mínimos e do comportamento tamén malicioso á hora de fixar os servicios mínimos nalgúns ámbitos da actividade administrativa. Isto é o que lles importa aos dereitos das mulleres, unha conducta maliciosa para evitar que exerzan os seus dereitos. Moitas gracias. Señora Prado.